Rosalía de Castro, a súa vida. Rosalía de Castro naceu en Santiago de Compostela o 24 de febreiro de 1837. Era filla dunha fidalga galega que mantivo relacións segredas con Credo. Viviu unha infancia feliz nas aldeas de Ortoño e Padrón. Logo trasladouse a vivir con súa nai a Santiago de Compostela. Amosou talento para escribir poemas, para debuxar, para a música e o teatro. No ano 1856 marchou a Madrid, onde residiu, salvo unha pequena estancia que pasou en Galicia, ata o 1861. Alí coñeceu a Manuel Murguía, con quen casou en 1858. Rosalía tivo con Manuel Murguía sete fillos. Polo traballo do seu marido viviron entre Madrid, Estremadura, Castela e León e Castela A Mancha. Rosalía nunca gozou de boa saúde. Loitou sempre contra enfermidades e coa falta de cartos. Viviu sempre dedicada ao seu fogar e aos seus, sen aspirar nunca á fama. Foi precisamente Manuel Murguía quen a convenceu para que publicara as súas obras. Rosalía, aínda que era unha persoa enfermiza, era unha muller forte de carácter, decidida e coñecedora das dificultades que para unha muller do século XIX supoñía o oficio de escritora, xa que este labor estaba só reservado para os homes. Era defensora dos débiles, das mulleres e dos homes explotados, tanto como Galicia e a súa lengua marxinada durante séculos. Morreu en 1885, sendo moi nova, na súa casa de Padrón, a cal hoxe é un museo. Os seus restos repousan no Panteón dos Galegos Ilustres, na igrexa de San Domingos de Bonaval. A obra de Rosalía de Castro abarca tanto a poesía como a novela e escribiu en galego e castelán. Identificada coa morriña e a patria, a escritora foi pioneira do feminismo na literatura. La Flor, publicada en castelán no ano 1857, é o primeiro poemario dunha Rosalía de 20 anos. A mi madre, catro poemas longos escritos en 1863, inmediatamente despois da morte da nai. Cantares gallegos, publicado en 1863, primeiro libro integramente en galego que marca o inicio do denominado Rexurdimento pleno. Contos da miña terra, a partir dun conto popular misóxino, revira a misoxinia do mesmo cara a unha dimensión feminista. Foi escrito en 1864. El caballero de las botas azules. Trátase dun diálogo e dunha peregrinación polo Madrid do seu tempo, escrita en 1867. Follas Novas, publicada en 1880, é unha obra poética escrita en galego. El primer loco foi publicado no 1881. Trátase dunha obra en castelán escrita en prosa. É unha novela ambientada en Compostela. En las orillas del Sar, 1884. Predominan as sensacións de fracaso, a perda e o pesimismo, dentro da temática da emigración. El domingo de Ramos, 1881, tomando como referencia a procesión do Domingo de Ramos. Trata a temática da natureza destruída ou rexenerada pola man do home. Las literatas, artigo publicado en 1866, é un ensaio de carta ficcional. Describe os obstáculos que atopa a muller que decide dedicarse a la literatura. La hija del mar, publicada en 1858, unha obra escrita en castelán e en prosa, ambientada na paisaxe da Costa da Morte de Muxía. Ruinas, publicada en 1866, novela en castelán escrita en prosa. Flavio, trata dunha novela de 1859 que explica as aventuras e desventuras dunha parella de namorados, Flavio e Mara, con final feliz. Os alumnos de primeiro de BAC elaboramos un proxecto donde falamos sobre Rosalía de Castro e a súa involucración no feminismo, a singularidade da súa figura, o compromiso social e falamos tamén sobre o seu contexto social, político e cultural. Espellos antes de que saia o sol. Na noite gardei a túa memoria. Perderei outra vez a vida cando rompa a luz nos cons. Perderei o día que aprendín a bicar palabras dos teus ollos sobre o mar. Perderei o día que aprendín a bicar palabras dos teus ollos sobre o mar. Veo a loita antes de vir o rumor. Levouno a marea baixa sombra. Barcos negros sulcan a mañá sen voz. As redes baleiras en gaivotas. E dirán, contarán mentiras pra ofrecerlles ao patrón. Quererán pechar cunhas moedas quizáis os teus ollos abertos sobre o mar. Quererán pechar cunhas moedas quizáis os teus ollos abertos sobre o mar. Neste meu novo libro, Follas Novas, preferín ás composicións que puderan dicirse personales, aquelas outras que, con máis ou menos acerto, expresan a tribulación dos que, uns tras outros e de distintos modos, vin durante largo tempo sofrir ao meu arredor. E sófrese tanto nesta querida terra gallega? Cantar que ei manifesto acción no día de Rosalía. Manifesta que escribe, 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 e a escritura é unha acción. Manifesto eu que escribir e Laxe no seu tempo é unha acción contra os grillóns da escravitude. Libre o seu pensamento. Manifesta o poema o espolio. Dunha perenne miseria. As violacións. A roupa de cote puñeron mentiras. A inxustiza social. Sin abrigo tendra. Os desafiuzamentos. Embargáronnos todo. O abuso laboral. Que se amargo pan vos ganan, dádesllo envolto en veneno. E os éxodos. En errantes hordas. Escoita, os aguasiles andan correndo á aldea. Mais, como pagar, como? Se un non pode aínda pagar la de renda. Embargáronnos todo, que non teñen esas xentes conciencia, nin teñen alma. Quedaremos por portas, meus fillos das entrañas. Nin pedra deixaron onde eu vivira, sin lar, sin abrigo, morei nas cortiñas. Ao raso coas lebres dormín nas campías, meus fillos, meus anxos, que eu tanto quería, morreron, morreron coa fame que tiña. Tembra o neno no húmido pórtico, da fame e do frío. Ten o sello seu rostro de anxo, inda hermoso, mais mucho e sin brillo. E mentras que el dorme, triste imaxen de dor e miseria, van e ven a adoraren ao Altísimo fariseos, os grandes da terra, sin que o ver do inocente a orfandade se calme dos ricos a sede avarienta. Este vaise e aquel vaise, e todos, todos se van. Galicia sin homes quedas, que te poidan traballar. Tes en cambio, orfos e orfas, tes campos e soedade. Tes mais que non teñen fillos e fillos que non teñen pai. E tes corazóns que sofren longas ausencias mortais, viudas de vivos e mortos que ninguén consolará. Aqués que ten fama de honrados na vila, roubáronme tanta brancura que eu tiña. Botáronme estrume nas galas dun día, a roupa de cote puñeron mentiras. Castellanos de Castilla, tratade ben os gallegos. Cando van, van como rosas, cando vén, vén como negros. Foi a Castilla por pan e Saramago lle deron. Déronlle fel por bebida, peniñas por alimento.